Chámame Victoria Grygierzec, son de Cracovia, de Polonia, e estou aquí no Centro Ramón Piñeiro desenvolvendo un proxecto lingüístico sobre os estereotipos na lingua, sobre as relacións entre os galegos, os portugueses e os casteláns, ou sexa, sobre o que pensan en sí eses tres veciños. O que pretendo ver si estes estereotipos poden tamén reflectirse na lingua, porque moitas veces é así que ouvindo a palabra galego ou portugués relacionamos inmediatamente coa palabra xa unha imaxe inteira. O que pensa un típico español cando se di galego? Bueno, pois normalmente o primeiro que aparece este paisano pobre que probablemente é agricultor ou vive nun ambiente rural. En Portugal hai un dito que é moi coñecido que din: de España nei bon vento, nei bon casamento. E curiosamente, aquí dice o mesmo, pero de Portugal. De Portugal, nin bo vento, nin bo casamento. É que a lingua é como unha pousa, onde se colocan todos eses pensamentos sobre outras persoas, outros homes, outras nacións. Non sei se un traballo destes pode contribuir para eliminaros, xa me gustaría, pero non sei. Pero obviamente pode enriquecerme na perspectiva de ver a convivencia dos tres povos tan veciños que, como xa dixen, de certa forma se coñecen, pero por outro lado ignoranse moito. Ben falado. Temos unha a cada lado da cabeza. Orella. Ves como sabes? Se vostede se chama Polonia non pense que ten un nome polaco. O seu nome deriva do deus Apolo, o deus grego da armonía, da disciplina, da orde e do sentidiño. Pero se se chama Casimiro, Estanislao ou Ladislao, daquela sí, ten un nome polaco. En Polonia, a lingua galega ten moitos estudosos. Acaban de ver a Victoria Grygierzec, que é de Cracovia, tamén os ten en Varsovia. En Cracovia, a profesora Maria Filipovich está formando unha xeración de estudosos da lingua galega. Se os polacos estiman e estudan tanto a nosa lingua, nós imos ser menos. Que non se diga que santo do pé da porta non fai milagres ou que santo de longe é máis milagreiro. A vor,